Vamos a ver as diferentes partes do microscopio. Aquí temos o cabezal, sobre o cal descansa un ocular, aínda que pode haber dous, como vemos neste caso. Logo está o brazo, polo cal podemos asilo e collelo, un revólver, no cal atoparemos tres ou catro obxectivos. Unha pletina, sobre a cal descansa a preparación e a mostra que vamos a observar, e unhas pinzas para suxeitalas a esta. Logo está un diafragma que permite entrar máis ou menos luz da luz que está condensada. Logo habrá un anel macrométrico e micrométrico que nos permitirá enfocar a mostra e todo isto descansa sobre un pé. Podemos observar que hai diferentes oculares de diferentes aumentos e de igual xeito existen diferentes obxectivos que teñen diferentes aumentos. Deberemos empezar sempre polo de menos aumentos, que neste caso é o 4x, logo estaría o 10x e logo o 40x, como vemos aquí. Xiramos sempre o revólver pola parte superior. Temos aquí unha rosca ou anel macrométrica que nos permite facer un enfoque moito máis rápido e unha micrométrica que fará un enfoque xa moito máis fino para detalles moito máis concretos. Cando collermos unha preparación dunha mostra, debemos colocala sobre a pletina, empezar polo obxectivo de menos aumentos e fixala coas pinzas. Temos que fixarnos que está debidamente colocada a mostra sobre o espacio no que está iluminado. Vamos ascendendo lentamente co macrométrico ata que podemos ver a preparación. E moitas veces debemos xogar co diafragma para que entre menos ou máis ou menos luz e poder ver todo con corrección. Ás veces hai que mover lixeiramente a mostra. Debemos chiscar un ollo e polo outro observar, tan doado como isto que estamos vendo. Isto é o que deberíamos ver coa preparación que puxemos, que é unha sección de unha planta. Temos que ter en conta que a imaxe invertida, por tanto, se nos facemos unha frechiña sobre un papel e a colocamos sobre a nosa pletina de maneira que quede iluminada pola luz do condensador, como vemos aquí, a frecha apunta a esquerda, pero se nos observamos polo obxectivo, veremos a imaxe invertida, posto que estades observando que a frecha que eu fixen apunta agora mesmo para a dereita. De acordo? Entón, lembrademos que a imaxe do microscopio é unha imaxe invertida. E isto é debido ás propiedades físicas da óptica e da luz, que no futuro xa explicaremos e estudaremos.